Nuno Pico nace no Valadouro en 1995. Desde moi novo comeza a tocar en grupos. Un deles é o Ayatolá, unha banda de pop de Compostela creada a finais de 2015 coa que percorre os escenarios galegos. Uns 4 anos despois nace Grande Amore, o seu proxecto en solitario. Con el a cada aínda máis sona, tanto dentro como fora do país. En 2023, María Grep e Clara Redondo entran a formar parte do xa grupo Grande Amore. Quedamos con Nuno no local O Transistor. Falamos, por suposto, de música, mais tamén de galeguidade, a conexión con Portugal, o sexismo e mesmo de literatura. Sobre a mesa, a bebida que escolle de Atrezo para a entrevista. Eu nací no Cheiño, que é un lugar da parroquia de Freixo-Filón. Pois non había máis nenos. Eu fui o que eu recorde, que igual ahora estou aquí levantando calor igual, pero que eu recorde foi o último neno que naceu ali. Entón sí que eu ali pasaba moito tempo pois, no cuarto do meu tío, ao mellor vendo películas que tiñan ali, ou escoitando música, ou lendo pois eso, libros que se guardaban ali dende que era a miña irmá pequena nos 80 e tal. Como que aí desarrollei moito o hábito de pasar moito tempo só. Eu entendo que eso sí que me moldeou en certa maneira. E supoño que tamén formaría un pouco dese carácter de alguna forma introvertido, porque eu sí que logo así socializando e tal, ben, pero tamén gústame, pois eso, pasar tempo só, son unha persona que garda máis para dentro do que parece. Tamén me axudou, eu creo, a ter a música como forma de, logo as letras, como forma de expresarme así, a un nivel profundo. Claro, a tua forma de expresarte co mundo acaba sendo bueno, pues a través do que faz, das letras. Eu de sempre o que máis escoiteis foi logo rock e así, non? Entón, daquela, pois claro, o que facíamos tíamos grupos de colegas, versións dos Ramones, versións de clásicos así do rock e tal, entón, claro, non me imaginaría acabar facendo o tipo de música que fago agora, nin tampouco que tuvese, pois, o recorrido que ten agora, que tampouco que seña unha locura, pero si que hai xente que o escoita, bueno, por aí adiante vamos saindo e funcionando. Fai relativamente pouco vin algún vídeo de concertos que dábamos desa época, era unha cousa terrorífica, absolutamente. O sea, que é imposible, tú ves eso, é imposible que che pareza que esa persona vai facer nada da súa vida, é máis fácil que che pareza que vai morrer nun accidente ou algo, que dices, chaval, Dios mío, tal vez non estaba perdido, que non que facer obra del, pero bueno, a maxia do destino. Pero non, para mí sería impensable totalmente. Eu sí que creo que esa preocupación polo sol, a chuvia, o tempo, tamén a morte, todo eso, sí que é moi propio logo da forma de ser galega. Vamos tocar fora, home, os estribillos ou tal, así que coreanos igual, non hai, nese sentido non noto moita barreira, porque eu tamén creo que aquí hai moita xente que ao mellor co noso xénero musical ao mellor non conecta, pero sí que coa mensaxe das letras, entón acaba vinculándose ao grupo polo mensaxe das letras. Claro, fora ao mellor pasa un pouco ao revés, non entenden a letra, pero sí que hai xente que lle gusta así esa música máis ochentera, de sintes, máis acelerada. Cando escoitaba música de rapaz, que iba ao instituto escoitando Dire Straits, eu que sabía o que dicían Dire Straits, non tiña ni idea. Ainda a día de hoxe hai moitas cancións deles que me encantan que non sei o que dicen, porque tampouco te paras a mirar todas as letras das cancións que che gustan. Se hai unha canción que che gusta e ainda encima conectas coa mensaxe logo literaria, pois mellor que mellor, claro. Pero non creo que seña algo imprescindible. A mí dá a impresión de que se tú te condicionas de calquera forma de cara a decir, no, como vamos, si eso, claro, vamos tocar en Madrid, entón, que vamos facer? Facemos a versión en castelán todas as letras ou, sabes, que metemos unha canción
metemos a Macarena, algo en español para que non se asusten. Eu creo que se te condicionas xa de primeiras, poste trabas pensando un pouco eso, de cara a como vai recibir a xente, é máis fácil que non acabe funcionando ben. É moito máis receptiva a xente véndonos en Arzúa ou cando fomos tocar a Arcade, que ao mellor moita xente moito máis moderna en Madrid, ao mellor non son tampouco tanto máis abertos, non sei, é que para min non hai esa escisión, logo, non creo que exista. Ao final, se tú conectas coa proposta, dunha forma ou outra, perfecto. E se non, aí se queda igual un pouco onde sexa, onde non sexa. Sí que houve proxectos, Xía, Narf, sí que eu sei, logo, hai xente que conectou moi ben coa lusofonía, toda a xente que ten que ver cos cantos na maré, pero sí que é certo que de fai un tempo para aquí, así disto que chaman lá, esta nova fornada, non, de música galega e tal, sí que hai moita, sí hai unha distancia con todo o que ten que ver con Portugal, sí que me parece curioso. Tamén ali está moi co mundo anglosaxón, ali ainda está moi todo con grupos da tradición, pues eso, inglesa ou semellantes. É curioso esa distancia que hai, non sei tampouco moi ben a que se debe, pero sí que é algo que me sorprende, porque ao final, efectivamente, tú estás máis cerca xeográficamente, é seguro que na forma de vivir e de ver o mundo de alguén de, sí, non sei, Vilaverde que de alguén de Zamora, ao final. Sí que é certo que nós conectamos con un perfil de como dicilo, crítico musical non, pero, bueno, con un perfil así de xente da industria, así, logo, algo erudito, que parece que digo en plan crítica, non, pero, non, é que diga unha definición, só. Con tipo de tal que hai bastante, logo, en Radio 3 deso, e suele gustar pues, ese tipo de música así, pues, home, extraña, tal como é a nosa, pero sí que eu creo que ao mellor non é o tipo de música que máis hai na radio galega. Creo que é un perfil moito máis popero estilísticamente, pois, claro, logo, a pesar de ser en galego, pois tenme sentido que ao mellor eso, conecte máis con certos programadores logo de Radio 3 que da radio galega. Creo que, honestamente, nós somos bastante, beneficiados con respecto a moita outra xente. Claro, que os de Obscure, que é un grupo daqui tamén de metal extremo tal, que se poidan queixar, parece moito máis lexítimo, ou xente como Arritmia, ou xente así que fan uns xéneros máis duros que o noso, sí que me parece lexítimo que reclamen uns espazos e que digan, oi, mira, estaría ben que tuvéssemos esta visibilidade. Hostia, é moi boa pregunta, a verdad que nunca... Joder, dices tú antes, que queres poder... Logo, xa lle preguntaron de todo, tal, isto nunca... E non sabría que dicir, sí, home, seguro que sí, claro, parte do... Pues desa influencia da masculinidade propia, en tanto que privilexio fronte a outra xente, parte deso é, claro, que non te das conta. Entón, claro, ao mellor non sabría expresar. Home, a min, eu creo que me influenciou máis eso na miña vida persoal. Tampouco por culpar todo a masculinidade, igual porque tamén me reinaba a mí non ser capaz, pero esa parte como de ocultar a mí un pouco os sentimentos, como de sobre todo cando és máis adolescente, tal, que dices, Dios mío, eso xa é unha cosa terrible, claro, de como querer performar esa dureza, eso tal, eu creo que sí que me lastrou a nivel humano. Que no artístico, que non se sobre dicir, que igual ahora collo o coche, vou para casa e digo, caramba, non me din cuenta de X cousa. Pero non sei, non te sobre dicir algo concreto que sí que me marcase nese sentido, verdad? Como me influenciou o feito,
sobre todo a incorporación de Clara, porque María e eu levamos máis tempo xuntos no grupo. María leva como un ano máis que Clara no grupo, pero claro, cando viña María era simplemente María de DJ e eu cantando, eu facendo o que fai eu e María de DJ. Entón, pois tampouco había moito marxa a improvisación nin ao cambio con respecto ao que é a grabación, non? O sonido que de por sí nos saleu tocando Clara e tal, pois conectoume cunha parte así como máis ruidista de grupos que me gustan moito de sempre, pois como, que sei, Sonic Youth ou grupos do shoegaze e rollos así que sempre me gustaron moito, pero que nunca, eu, pola miña conta, nunca nada do que fixen me levou a eso. É curioso porque nós, calquera de nós tres, eso é, non o digo por logo falsa humildade ni nada, eu creo que é objetivamente certo, non é que seamos grandes músicos, grandes intérpretes, pois non somos Aida, ou, sabes, non somos Mercedes Peón, non temos ese dominio da técnica e da execución, pero sí que, pois sí, hai unha enerxía punky, logo, entre nós tres, que a min, claro, jolín, o punk é o que sempre máis me chegou, máis me apelou de sempre, non? Pois que hai unha enerxía que nos leva a sitios que ao mellor, si fósemos ao mellor, que sei, músicos de conservatorio todos, pois non chegaríamos a eso. Pero eu creo que gran parte da gracia de ser tres, no noso caso, xa digo, non se dá pola parte puramente musical, entre comillas, senón pola enerxía que se crea de estar xuntos, que a min é algo que me gusta moito e creo que se traduce tamén no escenario. E se non fora por elas, eu non seguiría co grupo, a día de hoxe nin de broma, porque o ano que toquei solo, que foi entre o 21 e mediados do 22, que foi cando dimos máis concertos, que había unha cantidad de bolos moi, o sea, ingente, co temos xa que veo todo, eu chegou un punto que estaba saturadísimo, de ir sempre solo aos sitios, sí, estás como por unha parte con moita xente durante unha hora e media, pero logo o resto do día solo na carretera pa diante, pa atrás, é como vaca, non... O sea, seguramente non estuves aquí hoxe. Hai unha gran parte do traballo dun grupo e de calquera outro traballo que non se ve, non? Pero realmente para o que é montar o directo, que nós non facemos as cancións, a pesar de ser todo digital, o que temos grabado, non? Logo nós refacémolo para o directo, miramos pois, que arranxos facer cada un, logo hai que ensaiar eso para que saia ben e vai rodado, logo hai que compoñer, logo hai que gravar, logo hai que levar esa nova grabación ao directo, e mentras tanto estar xirando, non? Entón, a verdade é que nos leva moitísimo tempo facer as cousas, porque o leva, logo, que é normal. Desde fora, a mellor non dá esa sensación de tanta... ser tan vertiginoso todo e tal, pero sí que é certo que desde dentro non temos a sensación de parar ningún minuto. Sí, estamos tamén preparando temas novos con Ayatollah. Que pasa? Que agora, efectivamente, combínase, pois que eu tratado sempre dun lado para outro, con que, por exemplo, Sonís agora é profe, e tamén a xente parece que ser profesor é só o cacho que das clase, pero claro, tens que corrixir os exames, tens que preparar a materia, quer dizer, non é tan pouca cousa como parece. Simón tamén está tope currando, André está acabando ainda a carreira que fixo un doble grado, Xoel está tamén preparando opus, quer dizer, temos, pois claro, mítica cousa que che parece con 19 anos que non che vai pasar nunca, como, no, hombre, no, esas cosas de la vida adulta, eso jamás, eso no, pues eso para mí non é, somos rockeros, hombre, xa, pero claro, de repente tens que traballar e como, pues non éramos tan rockeros, efectivamente temos que compaginalo con cousas do día a día, entón é moito máis complicado do que parece, por eso é tan, jolín, para mí é tan admirable, pues mismo, dicías tú antes, Aida, o de Tanxugueiras, ou mismo Fillas de Casandra, que tuveron un ano inteiro xirando sin parar, e agora acaban de presentar espectáculo novo, Tanxugueiras, que tuveron non sei cantos anos sin parar nada, e ainda sacaron un disco fai pouco. A xente que consigue facer eso, hai que ter unha capacidade de esforzo e de organización moi grande.
somos, e digo sinceramente, creo que temos moita sorte, somos moi privilexiados, entón, claro, quer dicir, eu, si, home, si que tes aí unha presión sempre encima, un estrés, un nivel de vida que é bastante extenuante, pero que moitas veces é, quer dizer, é culpa miña, é culpa miña da propia presión que eu me cargo, que moitas veces é innecesaria e tal, pero por como son eu, de sempre, de angustiado, pues está aí eso. Desde que sacamos o primeiro disco, o primeiro diante do primeiro disco, primeiro eu, e agora os tres, xa me estou logo dedicando a eso, que é algo que, joa, non moita xente lle pasa, entón vivo, pues, é que igual de ben que calquera compañero meu de clase que ahora, que tal como está o mundo, claro, pode estar opositando 5 anos pa nada, ou ao mellor tes un traballo do que entrache cunha feua, estás totalmente precarizado e non tes tempo pa nada, e ao final botas igual tantas horas como lle boto eu, entón, home, claro, que eu me queixe deso, pois mira, polo menos tes a parte do recoñecemento, quer dicir, ao final tes un traballo que pois a xente aprecia, das concertos e a xente sabe as cancións, están animados contigo, vente un día pola calle, ai, gustou moito o que faz, tal, jolín, pois bastante ben, bastante agradecido, quer dicir, ao final, hostia, miña mai estuvo todavía traballando ela sola para sacar adiante 2 fillos, e miña mai está no hospital facendo nóminas, non lle van, ole, que ben pasas as nóminas, ánimo, Cándida, eres a mellor, sabes? Entón, bueno, nese sentido, xa che digo, que eu me queixe, ou que casi calquera músico se queixe, si, home, parece un pouco injusto, que sí que é certo que, eso, hai moita precariedade no mundo da música, moitas horas non retribuídas tal, pero eso, igual que ter a casa limpa e ordenada, que é moi complicado, ni siquiera cho agradece naide. Sempre me gustou moito ler, de adolescente e tal, sí que escribía. Que pasa? Que no meu caso, sí que algo que sempre me gustou, me chamou moita atención, e sí que hai moitas veces que digo, pues como me gustaría escribir un libro de algo. A forma na que eu me iniciei ou adentrei, non sei como dicirlo, na literatura, claro, pues eu que sei, eu con 16 anos, pues gustábame Bukowski, gustábame moito. Claro, un rollo que agora vexo, jová, eu que sei, parece un poquinho pretencioso. Cando escribía esas cousas e tal, agora vexo e digo, isto é non... Logo, gústame máis a forma na que escribo, dende que teño que facer letras de cancións e non así escribir en abstracto, porque como estás máis encorsetado, de alguna forma, eso que moita xente dice de pois gústame as letras que faz porque escribes como falas, ou porque non, bueno, que chegan de alguna forma tal, que hai unha conexión directa con algunha xente, que tampouco lle gustará a todo o mundo, pero a xente que lle gusta, si que me dicen bastante, pois creo que eso está máis nas letras das cancións que non si escribise así en abstracto, vamos. Pero, sí, é algo que sempre me gustou, pero non sei si, quer dizer, gustoume, igual que de cativo tamén quería ser futbolista, sabes que igual non vales para iso e xa está. Pero bueno, sí, sempre me gustou, pero xa digo, creo que dáseme mellor o facer letras de cancións, eu creo.